Bueno, seguramente xa estamos acabando. Empezarei escribindo o escenario do que pode ser unha longametraxe. Rodase nos exteriores das principais cidades galegas do Estado. Aí vemos unha enorme rendeira de persoas que agarda diante un local que se chama INEM para demandar un futuro mellor, atopar un emprego. As persoas agardan desde hai tempo constantemente as promesas incumpríndose e sen incumpríndose. En esta longametraxe só hai unha réplica que dá un señor de traxe, hai que dicilo, chega con traxe cinto, con maletín, ábreo e di: "Mans arriba, isto é un atraco". Efectivamente, a cidadanía ten o sentimento de que os están atracando permanentemente, porque co seu dinheiro, xa se dixo ao longo de toda a xornada, co seu dinheiro simplemente se están saneando as contas da oligarquía financeira e empresarial. Por lo tanto, estamos sí ante un atraco en toda regla. Non é unha película catastrofista, como lle gosta dicir a algunha persoa do Partido Popular. Por desgraza, a iniciativa de Ángel pertence ao xénero do realismo cru. O propio comisario para os dereitos humanos do Consello de Europa, tras a súa visita entre os días 13 e 7 de xuño de 2013, comprobou-no e apelou a necesidade de que os autores do guión austericida muden as liñas dos recortes para mellorar as posibilidades, as condicións de vida de millóns de persoas que se ven afectadas por estes recortes. Nils Muižnieks, o comisario, rayábase de que os nenos se visen desproporcionadamente afectados polo recorte nos orzamentos sociais, de saúde, educativos, e a diminución das prestacións familiares provocou mesmo, dicía, que algúns nenos vivan en indixencia e teñan problemas de nutrición. Será demagogo o comisario Nils? Estará equivocado por preocuparse do futuro de nenos e nenas que viven a desgraza de desafiuzamentos? Sufrirá algún tipo de alienación cando manifesta que lle preocupan os atrancos que teñen nenos e nenas migrantes para acceder á sanidade pública? En contravención co establecido na Convención sobre os Dereitos dos Nenos das Nacións Unidas, será insensato cando afirma que lle preocupan os recortes en materia educativa que no Estado oscilan entre o 14,4 e o 21,4%? Ou será, como define unha membra ultracatólica de Provida, os que usan masturbarse, un ateo e, polo tanto, potencial xenocida, porque lle recomenda ao goberno do Estado que reconsidera a súa postura de eliminar educación para a cidadanía? O informe do señor Nils é unha emenda totalidade ás políticas do Partido Popular. Hoxe que se conmemora o Día Internacional dos Dereitos ás Persoas con Discapacidade, pois este colectivo forma parte precisamente dos máis afectados polos recortes. Os febres pasos que se deran para que as persoas con diversidade funcional puidesen avanzar na súa autonomía persoal quedaron fosilizados nos recortes, no cemento dos recortes. Voltamos para atrás en todo a un estado de desprotección social onde só a caridade, o asistencialismo e a vontade de terceiros supre a inacción nun goberno que só quere externalizar a pobreza. Neste relato cruel, a lacra da pobreza adquire un protagonismo desmesurado. Unha pobreza provocada pola degradación das condicións laborais. Xa se fala de traballadores pobres que cobran salarios por debaixo do liñar da pobreza. E así como se quere sair da crise, nós non queremos sair así. O continuado desemprego, a perda de protección social, degradación das condicións de acceso aos servizos públicos. E que fan os gobernos do Partido Popular? Aplicar a ultranza receitas austericidas. E en esas receitas non teñen cabida medidas preventivas, que son as máis necesarias no contexto actual. Por exemplo, neste Parlamento, a título de exemplo, na Comisión de Educación, o Partido Popular negouse a crear plans que preveñan problemas de nutrición en centros escolares galegos e unificar os procedimentos de resposta ante esta situación, que é unha situación en crecemento. Por moito que se pretenda agochar esta realidade, remitidos a comedores sociais ou bancos de alimentos. O mesmo, o insusto e solidario decreto de comedores posto en marcha, coñecemos a situación, a existencia de situacións dramáticas, como é que nenos e nenas en situación de exclusión social non teñen dereito a comedor. Esta é unha realidade constatada, e non é inventaria. Saben vostedes como afecta un desafiuzamento a un neno, non? A unha nena, supoño que o saberán. Pois a semana pasada, xa se dixo aquí, vimos como 14 ou 15 grilleiras acompañaban un acto de
beleza e inhumanidade. Hai que dicirlo así, como era desafiuzar a unha nai e a súa nena da casa onde vivían. Onde están as medidas de protección dos dereitos desta familia? Onde? No retrete dos recortes? No lixo? Os desafiuzamentos correban para os nenos e nenas condicións de vivenda máis desfavorables e mesmo, en algúns casos, quedarse en vivenda porque non se achega unha solución inmediata que é un aloxamento alternativo axeitado e asequible. Por lo menos non se fai coa mesma urxencia coa que se chaman as grilleiras. O propio comisario Nix alertaba de impunidade coas que as forzas de seguridade do Estado están actuando. Non o diario, que non o temos comprobado, o di un comisario, estáse permitindo a impunidade das forzas de seguridade do Estado e se está criminalizando os movimentos de protesta. Cara onde camiñamos, no sentido contrario ao que nos di este comisario. E o demostra a lei de seguridade. Xa se fala de que camiñamos cara unha democracia autoritaria. Nos dicimos simplemente que isto así non é democracia. Unha medida de prevención sería o propio orzamento da Xunta de Galicia. O único instrumento real que ten a Xunta para loitar contra a recesión e para seguir a crise o antes posible. Garantir bens públicos esenciais, redistribuir a riqueza reducindo a desigualdade e actuar sobre a actividade económica incentivándoa. Pois neste quinquenio de austericidio aplicado por FIFO, o orzamento da Xunta padeceu un recorte do 26,6%, o que unido a inflación en termos reais nos dá un 37,6%. Con esta porcentaxe é impensable non pensar que no altar do austericidio quedaron sacrificados os nosos dereitos en nome do Deus Mercado. Neste 2014, tal como acontecía no 2013, de forma consecutiva os recortes afánase en esfalerar a educación pública, sanidade pública e os servizos de benestar social, por moito que o queiran maquillar vostedes. Os números que presentan vostedes constatan a súa ineficacia para crear emprego e afortalar o dereito aos servizos públicos de calidade. Hoxe coñecíamos que hai 2.629 persoas máis en emprego e 4.572 persoas cotizantes menos na Seguridade Social en tan só un mes e que hai case 271.000 persoas paradas registradas. Encadamos ya todo isto a éxodo migratorio do que xa se falou nas iniciativas anteriores. Este é o contexto no que se están movendo estes orzamentos e estes orzamentos non están actuando. A finais de novembro, o informe sobre as condicións de vida señalaba que case todos somos un pouco máis pobres. Cúmplese que o único que temos é o dereito a desigualdade, seca. O 38% das familias galegas non ten capacidade para afrontar gastos imprevistos. O 16,6% ten moitísimas dificultades para chegar a fin de mes. E isto nun contexto non que o 23% está no limiar da pobreza e o 4%, 120.000 persoas, padecen pobreza severa. Esta é a Galicia que hai, non é a Galicia que algúns nos están deseñando de que se vea luz, non sei que luz verán. Dase o paradoxo de que o goberno de Feijóo, con que aumentou o desemprego en 125.000 persoas, un 77% máis, pois quere solventar o problema do emprego cun 70% menos do orzamento. Non só as políticas activas de emprego son as que merecen, senón orzamentos en materia social. Consérase todos os programas fundamentais de loita contra a pobreza, axuda de emerxencia, axuda a banco de alimentos, consérase todo, nun contexto no que a pobreza aumenta. Educación, coñeceu como se lle recortaron 473 millóns de euros en 5 anos. A sanidade, en 5 anos, se lle recortaron 370 millóns de euros. Perda de dereitos e servizos, correpagos, degradación das condicións de acceso e privatización de servizos, a atención primaria con 16 millóns de euros menos, que unidos aos orzamentos anteriores supoñen 79 millóns de euros menos en 2 anos. Que felices están os boitres que sobrevoan o cadáver que queren esmorecer da sanidade. O correpago para as persoas con diversidade funcional, ademais, pon en perigo o dereito ao desenvolvemento da autonomía persoal. Constátase, como manifesto o comisario Nix, a inexistencia dun enfoque baseado nos dereitos humanos. Os recortes, neste contexto de recortes, as persoas con diversidade funcional son as máis vulnerables. E iso é así, por moito que vostedes o pretendan ocultar. Mas, como afirman as propias organizacións sociais, non existe concienciación sobre a importancia que teñen os dereitos humanos. É simplemente un concepto máis para o que facer unha foto día 10 de decembro, no que todos aí
defendían que defenden os dereitos humanos, pero no fondo non é máis que unha mascarada máis. Por lo tanto, a nosa iniciativa simplemente pretende chamar a atención, porque ao longo de todo este tempo vimos como fomos presentando iniciativas sociais como a vivenda, por exemplo, o parque de alugueiro, el régimen de alugueiro social, o parque público, para que as persoas inmediatamente podan verse cumplidas no seu dereito a unha vivenda digna, o un plan para prevenir a malnutrición nos centros educativos de Galicia, e algunhas iniciativas máis que fomos presentando ao longo deste ano, pois todas, unha e outra vez, foron contestadas cun non por parte do Partido Popular, en un contexto no que un propio comisario europeo di que o propio comisario di que España, o Estado español e as comunidades están facendo mal o seu traballo. E, polo tanto, nos dicimos que hai que cambiar e implementar medidas que efectivamente fagan que educación, sanidade, a protección social e, sobre todo, os dereitos dos nenos e das nenas pois se vexan fortalecidos. E iso faise cambiando a pendente mortal na que agora mesmo estamos baixando en caída libre que se chama austericidio. De vostedes depende de mudar precisamente o documento máis importante que o proxecto de lei de orzamentos e que acepte varias das emendas que está propoñendo a oposición para que esta realidade mude de verdade en favor das persoas. Nada máis, moitas gracias.